Non tiña son, pero grazas á forza da imaxe, o cinema era xa un dos entretementos para o común dos mortais nos anos 20. Milleiros de galegos viron outros mundos por primeira vez a través da gran pantalla. A Primeira Guerra Mundial terminara e era tempo de lecer, e non só co cine, tamén con deportes tan novos nese momento como o fútbol. Os 20 foron tamén o momento de expansión das artes e das letras, de grandes nomes como Castelao ou Francisco Llorens, que marcaron unha nova etapa na cultura. Reivindicábase unha lingua galega pro seu uso a todos os niveis. O galego non só era cousa da poesía, senón que xa aparecía en revistas e xornais. Unha década alumeada pola cultura, pero tamén pola electricidade, que xa chegaba ás nosas vidas. Nos anos 20 chegou o confort aos fogares galegos. A electricidade xogou un papel determinante, pero as vivendas contaban xa cunha nova distribución e con algo tan moderno como un cuarto de baño independente. A partir de unha legislación dos anos 20 que en tempos de Alfonso XIII se preocupou porque as vivendas tuveran unhas condicións higiénicas mínimas. Por lo tanto, todo que ver con progresos no eido da higiene empezase a plantexar xa vinculado á normativa e, polo tanto, do obrigado cumprimento a partir do cambio de século, fundamentalmente en España. Antes, digamos que a vivenda non tiña un cuarto de baño. Hoxe en día non lo concebimos sin ese equipamento que, ademais, é obrigado. Empezouse paulatinamente a facer obrigatorio que as vivendas tuvesen algo que hoxe en día tamén nos plantexamos como no natural, e que todas as dependencias teñan ventilación directa ao exterior. Temos que pensar que un cuarto de baño necesita unha traída de auga e, ademais, necesita evacuación de aguas residuais. Normalmente, nas vivendas vinculadas ao ámbito rural, a auga traíase dun pozo. Por lo tanto, non había ese tipo de instalacións e, por lo tanto, esas pezas tan marcadamente especializadas, que ademais son obxeto de diseño, de estudo específico a partir dos anos 20, de investigación arquitectónica en Europa, non eran tan habituais nas vivendas galegas. As necesidades dunha familia no campo eran moi diferentes ás dunha familia da cidade. Isto reflectiuse no momento de planificar e construir as casas. No ámbito rural, a vivenda organizábase verticalmente, de xeito que a planta baixa era a corte dos animais, e na planta superior era elementos vivideiros para aproveitar a calor dos propios animais, é dicir, un mecanismo de calefacción. Non poderíamos en moitas ocasións encontrar dependencias de usos combinados e non esa diferenciación tan clara cun programa que, como decía antes, permite que as diferentes habitacións teñan nombres distintos. Coa luz chegou a revolución. Pontevedra foi a primeira cidade de Galicia con iluminación pública eléctrica. A electrificación no ámbito que ten que ver con a iluminación supuxo un cambio fundamental nas cidades. Temos que pensar que no momento que se generaliza o alumbrado público, inicialmente con gas, despois con electricidade, cambia a utilización do espacio urbano. Temos que pensar que a frase que se decía antes de sol a sol respostaba a que eran xustamente os momentos que había luz. No momento en que a iluminación artificial fai habitable as cidades de noite, empezan a plantexarse toda outra serie de actividades. No ámbito das vivendas, evidentemente, a universalización da electricidade vai vinculada fundamentalmente aos núcleos urbanos. A chegada da luz non só fixo máis doada a vida cotiá dos galegos, tamén contribuíu a que o tempo de lecer tomase novos camiños. A electricidade abriulle espazo ás primeiras salas de cinema con formatos mudos, pero cun importante peso da imaxe. Os ollos dos espectadores xa viaxaban no espazo e no tempo e comenzaban a absorber outras culturas e modas importadas de todo o mundo. O cinema nos anos 20 pasa a ser xa adulto. Por unha banda, Hollywood, de alguna forma, xa incrementa a súa produción, grandes superproduccións, e por outra banda, en Europa, estánse a producir os grandes movimentos de vanguarda. Cinema expresionista, o impresionista, o surrealismo, cinema soviético, pero o que chega a España, basicamente, nesa década é o cinema norteamericano, o cinema de Hollywood, o cinema do grande espectáculo. A irrupción do cinema en Galicia afecta a sociedade galega como que era un entretemento. Afecta porque, ademais, vai comezar a desplazar incluso o teatro e a outras alternativas de espectáculo. Os antigos teatros empezan a reconvertirse a cinematógrafos.
se están promovendo salas, están facendo, digamos, están facendo proxeccións en vilas, en cidades, pero as grandes películas veñen con certo retraso. Neste momento, nos anos 20, se empeza a ver longametraxes, películas de longa duración, e entón había que interrumpir para cambiar a bobina. Iso, evidentemente, era incómodo. Entón houve cines, que foi o caso, por exemplo, de García Barbón, no ano 27, cando construe o seu cine en Vigo, de seguido xa lle pon 2 proxectores, e o mesmo operador pode proxectar sin interrupción. E iso vai ser un avance para o espectáculo extraordinario, claro. O cinema era un espectáculo popular. O éxito que tiña, por exemplo, Chaplin como Charlotte era impresionante. Ou non tiña tanto éxito, pero tamén Keaton como Pamplinas, ou Harold Lloyd. Esas eran as películas, digamos, máis populares, as de humor, as comedias. Pero logo é certo que as elites económicas e as elites culturais, como ese cine de vanguarda non chegaba aínda a Galicia, é certo que moitos deles xa tiñan acceso a proxectores privados. Os míticos Pate Baby tiñan as súas propias películas, proxectábanas en reunións familiares. Ademais do cine, outras artes como a pintura tamén tiñan o poder de provocar que esas estampas quedasen gravadas para sempre nas retinas dos galegos de principios de século. Nós estamos unha civilización da imaxe e, polo tanto, non nos chama a atención a imaxe. Pero ti pensa, o que te lle chegar a esa xente e lle puñeras diante dos ollos cuadros en color, do color da Galiza, era unha maravilla. E xa non digamos os que marcharon para América e que tiñan esa idea de como eles vían Galicia dende a lonxe, as súas lembranzas, ver os cuadros de Llorens ou de todos estes pintores da paisaxe galega, pois realmente facíanos chorar, non? Nestes anos, ademais de importantes nomes no eido artístico, chega unha das xeracións que trouxo a modernidade ás letras galegas, un dos colectivos máis trascendentes na historia da lingua. Os anos 20 foron unha época extraordinariamente rica para a literatura galega. Tiñan un precedente que era as Irmandades da Fala, que en 1916 na Coruña promove Antón Vilar Ponte e outro grupo de persoas e que se van sumando despois intelectuais e escritores por toda Galicia, pero os anos 20 e arredor dese espírito das Irmandades da Fala, na miña opinión, son un salto cualitativo da lingua e da madureza e da modernidade da lingua galega, fronte a unha lingua instalada na poesía e instalada no recoñecemento literario e casi exclusivamente literario. Os homes e mulleres das Irmandades da Fala promoven, reivindican, mellor dito, unha lingua para uso total nos medios de comunicación, nas cátedra universitaria, na palestra política, na administración, na gran prosa e na prosa miúda, non? Co galego xa lanzado, asistimos ao nacemento de novas publicacións, algunhas de gran relevancia como a revista Nós. Nela plasman o seu talento nomes hoxe históricos, como Risco, Cuevillas, Castelao ou Otero Pedrallo. O gran símbolo da década dos 20 é a xeración Nós e é a revista Nós. Eles están por unha lingua galega que dialogue cas linguas do mundo, que dialogue con Portugal como irmán, en pé de igualdade con Portugal, e que ademais conecte a lingua galega pois ca literatura irlandesa, co mundo europeo, ese dialogar ca contemporaneidade e ca modernidade sin necesidade de intermediarios era o espírito da revista Nós. A mesma revista que promove, da man de Otero Pedrallo e do propio Vicente Risco, a traducción dos primeiros capítulos do Ulises de Joyce, que é a primeira traducción que se fai nunha lingua do Estado español, que se fai a lingua galega nestes anos. Se a literatura trataba de ser algo máis ca un entretemento, o mesmo camiño tomaba o deporte. Practicalo tampouco era entón accesible para todos, nin sequera na escola. Iso da educación física había tardar moito en chegar. Bueno, nunha sociedade como a dos anos 20, que, por exemplo, en Galicia era eminentemente rural, pois solo as élites eran as que realmente facían deporte. Entón, aquí, por exemplo, en Galicia, eran familias aristócratas ou burguesas, sobre todo nos 20 xa máis burguesía, e que tiñan, bueno, vínculos con empresas como as conserveiras ou diferentes tipos de empresas relacionadas co mar. En 1887, a Escola Central de Ximnasia de Madrid tiña unha formación do que hoxe serían as facultades de Ciencias do Deporte, non? Entón, aí
tanto se formaban homes como mulleres e tiñan unha visión bastante favorecedora de que as mulleres fixeran práctica de actividade física. Entón, este profesor Revuelta, cando é destinado a Santiago, no Instituto de Santiago, promove que as rapazas fagan actividade física. Pero para que a muller teña fillos sans, é un discurso a favor da educación física, pero bastante estereotipado hacia os roles da muller. Que no caso de María Barbeito, que ademais de mestra foi inspectora de educación, e ela tiña todo un plantexamento do que lle chamaba ximnasia rítmica, que era unha forma de achegar aos nenos e as nenas unha especie do que hoxe entenderíamos por ximnasia sueca, aqueles movimentos así moi marciais, non? E que ela os facía acompañado de cantigas. Sí que era máis progresista e tiña unha visión máis enfocada á educación laica, coeducación. De feito, bueno, pois sufriu unha depuración cando chegou a dictadura por todo este tipo de prácticas, non? Que era moi innovador, atraía os métodos da pedagogía Montessori e de outras pedagogías modernas que había por Europa. Era unha visión como máis avanzada. A explosión da vida social materializouse en moitos casos na creación de sociedades, eses lugares de reunión que foron tamén un escaparate da cultura do momento. Construída a principios de século polos seus propios socios, a Juventude Cecebre aínda segue en pé. As súas instalacións albergaron importantes festas, bailes, faladoiros e ata unha escola. Neste edificio conservan os pupitres orixinais dos anos 20 e tamén os mapas do mundo. No 18, pois, empeza a sociedade, e a primeira reunión é nun carro de vacas, que non tiñan outra cousa, e empezan a traballar. Empezan a facer o primeiro edificio, que é este, onde estamos, e no ano 1922 inaugúrase este local. A raíz deso, pois, siguen traballando, empeza a inmigración a Estados Unidos, a Argentina, a Venezuela. Xa no 29 funda esa escola. O problema que había aquí era que non había colegios. Entón, montan o colegio. Un colegio de primeira magnitud, hasta o 74, me parece, o 74 ou 77. Que foi cando terminou o colegio. No 29 inaugurouse o colegio, pero desde o 22 ao 29 fixose unha estrutura. Toda a molvería que hai nas instalacións, incluso os pupitres e todo, eso houve que facelo. A Sociedade Juventude Cecebre espallouse alén do pobo. A emigración da época fixo que tivese delegacións nos Estados Unidos, Venezuela e Argentina. Na terra foi un referente pros intelectuais da época. O escritor Venceslao Fernández Flórez ou o por aquel entón alcalde da Coruña, Alfonso Molina, eran algúns dos seus ilustres socios. A Sociedade de Cecebre tiña moito prestigio. Facíanse unhas festas tremendas aquí, fabulosas. A festa do Salón, todos os anos, se celebraba con autoridades de todo tipo. Estaba plagada de xente importante, escritores, de todo. Había un grupo de baile fabuloso, había unha coral, e así traballaron durante moitísimos anos, facendo baile aquí, que as mellores orquestas, cine, todos os domingos. A proxección dunha película era todo un acontecemento, xa fora nas poucas salas que existían daquela ou cando os cines itinerantes chegaban ás vilas. O cinema ambulante normalmente era un estaribel e tiña un explicador. É dicir, mentres, digamos, o proxeccionista proxectaba a película, coidaba que non rompera, que non se queimara, un explicador iba traducindo de alguna forma as lendas, os rótulos, os intertítulos que se chaman, non? Para que? Para unha poboación mayoritariamente analfabeta. Eso non ocurría, aínda que tamén podía ser, non ocurría nas cidades. E logo despois tendo en conta tamén o acompañamento musical. O mellor, o explicador, nun momento determinado, tamén tocaba unha música nunha pianola, nunha pequena, para acompañar de alguna forma a proxección. O cinema era a estrela dos espectáculos naqueles tempos. Os galegos gozaban ademais do teatro ou das romarías que había en cada vila. Incluso o deporte máis inesperado, como o ciclismo, se convertía nun evento ao que asistir. Iso sí, neste caso, as protagonistas eran elas.
Hubo algúns empresarios que contrataron a mulleres que andaban en bicicleta para facer como demostracións en diferentes puntos da península. Incluso, pois, algunhas artistas de vodevil, que se chamaba así, bueno, o mundo do espectáculo naquel momento, pois tamén facían algunhas accións en bicicleta, no circo tamén aparecían a veces as bicicletas e eran mulleres as que facían algunhas acrobacias sobre a bicicleta. Entón, bueno, sí que a bicicleta permitiu diferentes manifestacións neses inicios en este sentido que comento, ¿no? E é moi curioso os estereotipos como se alongan no tempo, porque se vos fixades, hoxe en día, cando vas a comprar unha bicicleta, hai unhas que teñen a barra baixa e outros da barra alta, e te din bicicleta de chica, bicicleta de chico. E claro, estamos falando de que esa barra baixa ven da época cando nace a bicicleta e as mulleres levaban sallas, logo levaban por debaixo da salla ainda un refaixo, ¿no? O sea, que era difícil subirse a bicicleta, de feito había accidentes. Por eso despois naceron os bloomer, os pantalóns para andar en bicicleta, porque era bastante complicado. O certo é que era impensable nesta época que elas levasen pantalóns. A saia era a única opción para as mulleres. O que si variaba era o longo e o tecido en función da clase social, do estado civil ou do decoro. A historia do traxe é un aspecto importantísimo a hora de estudiar a historia da civilización, a historia das sociedades, porque reflicte moitísimos aspectos moi importantes para entender o tempo no que se desarrolla. A cuestión é que no rural sempre vai a tardar máis en chegar a influencia estranxeira, que é a que realmente nos interesa a hora de facer avanzar a historia do traxe. Entón, que é o que ocorre? O rural vístese para se abrigar e para traballar. Entón non podemos falar aí de moda, falamos de indumentaria, falamos de un elemento que se usa para poder facer a vida cotiá. É unha indumentaria fragmentada, son pezas intercambiables. O pano da cabeza é un pano polivalente, pero as mulleres, por cuestións de funcionalidade e tamén de decoro, polo xeral levaban a cabeza cuberta. Leva tamén uns zocos moi similares aos que pode levar un home en algunhas ocasións. A indumentaria masculina, os pantalóns son dun xénero de pano, tamén remendable, por suposto, chaleco, camisa de liño máis ben vasto e algún tipo de o que hoxe se chamaría un fular ou unha bufanda ou algo así. Se pensamos na Galicia dos anos 20 e queremos vela como a época de Charleston, temos que ir ás clases máis altas. As roupas xa non responden a unha necesidade funcional de traballar a terra, temos xa un calzado que é propio das zonas máis pavimentadas ou empedradas, xa non é un calzado para andar polo rural, e a falda é unha falda máis delicada, digamos, dun tecido pois un poquinho máis fino. O longo da falda é moi variable. Temos tamén xa uns panos, como é o caso da capelina, un pouco máis finos, e a blusa, inda que non sexa de seda, pode ser tamén un xénero tipo algodón, un pouco máis traballado, xa admite algún encaixe, xa ten máis botóns. No caso do home, queda moi limitada a cromía da indumentaria, o marrón e o negro. O azul é moito máis raro. Traxe, chaleco, a camisa é blanca, canto máis blanca mellor, o cuello da camisa é ríxido e os botóns poden ser de asta, en algún caso na camisa poderían ser de nácar, e a corbata ten que ser unha corbata, por suposto, de seda, materias moi elaboradas e, por suposto, materias caras. A influencia das modas inglesas, o reflexo do que é a época eduardiana na forma de vestir, e incluso é posible que moitos dos complementos sexan tamén ingleses. O bombín é o sombreiro armado e sólido, é moi raro ver a un home nesta época a cabeza descuberta. Temos neste caso un exemplo de indumentaria femenina
para unha muller que estaría de loito. Falamos xa dunhas telas máis ben ricas, máis ben traballadas. O pano do abrigo é un pano traballado. Pode ser un pano español, pero pode ser tamén un pano inglés. Como a concesión só luxo o emprego do terciopelo nos puños, no cuello, nas trabillas e en parte do vestido. No que son os complementos, o chapeo é verdadeiramente imprescindible, pendentes colgantes e paraugas negro, de loito, e o bolso ten algunha pequena concesión á fantasía no feito de ter un encaixe e ter unhas pezas posiblemente de acibeche bordadas. E logo, por último, leva calzados uns botíns que teñen un tacón de carrete e van atados con botóns. Hai que resaltar que nas clases máis altas, cando as prendas teñen máis botóns, o que quere dicir é que a persoa ten máis tempo para se vestir ou ten quen a axude. Se no mundo da moda dos anos 20 os tecidos empregados para a confección dos traxes ia depender en gran medida das fibras que se producían en Galicia, coa arquitectura da época máis do mesmo. Os edificios e vivendas tiñan un material predominante, o granito galego, que compartiu protagonismo cun material que se comezaba a empregar, o cemento. Ata o século XIX, os arquitectos non se plantexaban que material utilizar. Que material utilizaban? O que tiñan ao lado. Por iso, a arquitectura popular é unha arquitectura que se integra perfectamente no medio porque utiliza os materiais propios de cada ámbito. Santiago está construído en granito porque é a pedra que temos aquí, non? É dicir, o regionalismo o que pretendería sería intentar encontrar un modo de expresión propio diferenciado de Galicia frente ao resto de España, frente a Portugal, etc. En Galicia podemos establecer unha diferencia entre o norte e o sur que ten que ver co uso da pedra. Nas cidades do sur se utiliza moitísimo máis a pedra, nas cidades do norte, basicamente nos anos 20, se utilizaba o cemento. O cemento, que era quen de adoptar calquera forma por mediante molde e, sobre todo, era quen de ser pintado de cores diferentes. Empezase a plantexar a partir dos 20 a confluencia de unha serie de vanguardias no movimento unitario que se chama movimento moderno. Exemplos da arquitectura modernista, pois temos fundamentalmente nas cidades un exemplo dun edificio que se conserva, que é o resultado dun traslado, é o edificio da terraza que hai en Sada. A terraza de Sada é un dos referentes da arquitectura daqueles anos que se conservan en Galicia. Un edificio que foi trasladado a este concello en 1921, aínda que a súa primeira localización foron os xardíns de Méndez Núñez, na Coruña. Foi o precedente doutro emblema da Belle Époque, como o quiosco Alfonso, tamén na cidade herculina. Formas e deseños que se asentaron en Galicia como pasou no caso da pintura. A arte tiña os trazos da terra, aínda que dedicarse profesionalmente a pintar tiña moito de quimera. Estamos buscando a identidade galega. Entón, todo o que sexa industria non é galego. Todo o que sexa excesivamente moderno non é galego. Galicia ten que ser construída dende o campesiñado. Es deste xeito, toda a pintura galega vai incidir no tema do campesiñado. E o cromatismo ten que ser o galego. Cal é o cromatismo galego por excelencia? O da Pórtico da Gloria. No aqueles sintes do que Pórtico da Gloria non estaba nada restaurado. Entonces era un color de colorido, tirando moito os marróns, as gamas moi frías e moi lavadas polo paso do tempo. En Galicia nunca había Academia de Belas Artes. Vai ser unha das cousas que unha e outra vez está reclamando a sociedade galega. O que había en Galicia eran escolas de artes e oficios desde fins décadas 70 do século XIX. De xeito, quen crea a pintura galega son os artistas profesores. Todo o demais son artesáns, imaxineiros e cousas así. O mercado da arte era moi pobre. Se querías facer arte e vivir da arte, tiñas que ir fora. Vivindo aquí era necesario ter un apoio. Tiñan que ser cousas de axudas, de diputacións e cousas deste tipo oficiais que lles botaran unha man. Se a arte non estaba ao alcance de todos, o mesmo ocorría coas mulleres e o deporte. Elas practicaban disciplinas específicas, algunhas tan sorprendentes como o hóquei, conquistando así espazos ata ese momento reservados para os homes. Era para unhas privilexiadas e o discurso que existía era que non todos os deportes eran axeitados para as mulleres. Había ese ideal de estética enfermiza, delicada, donde se veía que era bon que as mulleres
foran pálidas, que non tiveran moita masa muscular. Entón, sempre houbo como un discurso cara a certos deportes son máis apropiados para as mulleres que outros, aunque é certo que nos inicios, como as aristócratas eran as que comezaron, a verdad que facían calquer tipo de deporte, non? Por exemplo, caza, que hoxe igual nos impresionaría algunha das imaxes que hai de finais do século XIX de mulleres empuñando rifles, a nos pode sorprender, pois era algo que se veía con naturalidade, o sea que foron mudando, non, o tipo de actividades. O tenis, se o vemos agora, imaxes do pasado, vemos que o que lle chamaban lá un tenis era como unha forma de xogo moi armoniosa, non? Non é o tenis que vemos hoxe en día, vemos claras diferencias. Nos manuais de tenis da época incluso se fala dos tocados, non? Que levaban diferentes panos na cabeza atados de diferentes formas e hai unha serie de tocados no pelo que son incluso moda que viría do deporte nos anos 20 cara ás familias que leían a prensa, ese tipo de libros, porque é un momento de moito analfabetismo tamén, non? Aínda que en algúns estratos sociais saber ler e escribir era unha rareza, o mundo editorial e a prensa escrita viviron nos 20 unha etapa de explosión. Destes anos son algunhas das publicacións que hoxe en día consideramos determinantes na nosa literatura. Arredor das Irmandades da Fala, ademais do Grupo Nós e da editorial Nós, que promove Ángel Casal, hai outras dúas experiencias editoriais moi importantes, a editorial LAR e a editorial Céltiga. En 1921, en Ferrol, Quintanilla, promove esas publicacións que aspiraban a ser publicacións económicamente accesibles e moi populares, e sempre en lingua galega. Un ollo de vidro de Castelao, que é o primeiro libro que publica Castelao, está publicado en Céltiga, non? Como periódicos tiñamos el Noroeste na Coruña, que dirixía nesta etapa Antón Vilar Ponte, pois é que en primeiro inicia os cadernos Nós de literatura popular para intentar chegar a xente con obras literarias en lingua galega, e son un pouco os precursores, os precedentes do que logo vai ser Céltiga e LAR. E despois está a Nosa Terra, que viña tamén xa dende finais do século XIX, pero que a partir de 1916 convértese no órgano no voceiro das Irmandades da Fala, e depois a partir de 1931 do Partido Galeguista, pero a Nosa Terra é o gran periódico político que canaliza todo o que é a actividade do galeguismo neses anos e onde colaboran moitos destes escritores e das novas xeracións, non? E hai outro grupo que se cría, que nace, que se desenvolve arredor da sombra de Nós, da revista Nós, pero que empezan a producir a finais dos 20 e nos primeiros anos dos 30. Estou falando de poetas como Amado Carballo, de Álvaro Cunqueiro, de Fermín Bouza Brei, o propio Rafael Dieste, porque depois hai dous periódicos moi importantes nesta época. Igual que falei antes del Noroeste, podemos falar, por exemplo, de Galicia, que dirixe Valentín Paz Andrade en Vigo, en 1922, e logo El Pueblo Gallego, que era propietario Portela Valladares. A produción literaria e cultural galega tamén viviu un momento álxido ao outro lado do Atlántico a través da nosa emigración. Por aquel entón, os centros galegos de toda América promoveron centos de publicacións. O Heraldo de Galicia en Cuba ou o Centro Gallego no Uruguai son algúns deses exemplos. Agora serven como testemunhas dun importante intercambio cultural que tamén se deu á inversa. A través da arquitectura, era doado identificar en Galicia os retornados que fixeron fortuna nas Américas. Un particular estilo de vivenda comezaba a gromar por toda a comunidade. Ya non é aquela persoa que emigrou basicamente ás Américas, as Indias, daí ven o nome, por diferentes circunstancias hai fortuna, entón retorna a súa casa, a seu lugar de orixe. Queren evidenciar o seu status e demostrar que lles foi ben no momento en que se construen a súa casa. Normalmente eran vivendas grandes. Estamos a falar de vivendas na que evidentemente eles que coñeceran o que pasaba nos seus países, o que migraran, traían algúns das características desos países, fundamentalmente lugares abertos, balcós, barandas, etc. E ademais notase sobre todo na descomposición volumétrica frente ao
a compacidade da vivenda habitual das vilas galegas, estamos a ver como se empeza a xogar con diferentes volumes, diferentes variacións. Despois hai un elemento que tamén é moi característico, que casi sempre estamos a falar de vivendas unifamiliares con xardín, e no xardín se planta basicamente o elemento que fai que se recoñeza de lonxe que estamos a falar dunha vivenda indiana, que é a palmeira. E algunhas das mellores obras de arquitectura, tanto en Galicia como no estranxeiro, a partir fundamentalmente dos primeiros, da segunda década do século XX, son arquitecturas residenciais. Son arquitecturas, a veces, pezas especiais, que podemos chamar vivenda unifamiliar, para un cliente concreto, pero en moitas ocasións estamos a falar de vivendas plurifamiliares que construen cidade no momento que se asentan e empezan a definir certos paisaxes urbanos con unha calidade e unha preocupación que antes non era tal. Se a estrutura das cidades estaba a tomar unha deriva estéticamente máis internacional, pasaba o mesmo coas obras dos artistas galegos do momento, xa eran recoñecibles fora de Galicia. Sotomayor e Llonéns, que son os que menos forma galega fan, teñen unha zona enorme por toda Galicia e inclusive dentro dos artistas. Castelao, Bello Piñeiro, Imeldo Corral, Corredoira, Juan Luis, exactamente igual, xa non digamos a Sorei, que é o escultor da raza, totalmente. Eran super coñecidos, super admirados. A nivel nacional, o que máis chamaba a atención era a Sorei. A Sorei era un escultor que dentro do regionalismo era tremendamente creativo. Estes artistas regionalistas bebían da tradición galega e reivindicaban unha identidade propia a través das súas obras, pero o regionalismo non foi só un movemento artístico, senón tamén cultural e político, espallándose polo mundo das letras a través de publicacións e firmas recoñecidas. Son orixinais da revista Nós, que se conservan na biblioteca da Real Academia Galega. Son os orixinais encadernados, lóxicamente, da revista. Dirixía artísticamente Castelao e literariamente Vicente Risco. Nace entre Ourense e Pontevedra, pero o primeiro núcleo creativo está en Ourense, e despois continúa en Santiago cando Ángel Casal, despois dunha certa crise, faise cargo dela como editor. Empeza a publicarse en 1920 e remata, porque a Guerra Civil a mata, en 1936. E aquí están colaboracións de Florentino López Cuevillas, de Vicente Risco, e das novas xeracións. Aquí hai colaboracións de Carballo Calero, de Álvaro Cunqueiro, que son os novos que veñen detrás. Pero hai un poeta que marca toda esa xeración e que os marca eles, que é Ramón Cabanillas. Condiciona primeiro na época dos agrarios, do movimento agrario, estou pensando na terra soballada, etc., pero despois tamén en todo o seu mundo poético moviliza e inspira a todo un mundo literario galego moi importante. Dende logo, nesta época hai un nome que chama especialmente a atención, Castelao. Trátase dun dos nosos grandes intelectuais e as súas ideas plasmáronse tanto na literatura como na pintura. E aínda que naqueles intres fuxise de etiquetarse neste último campo, é evidente a relevancia do seu traballo. Castelao abarcou dende viñetas satíricas sobre a sociedade galega do momento ata ilustracións baixo o influxo de culturas afastadas. Castelao é moi ecléctico. Entonces faiche modernismo, faiche art déco, faiche expresionismo, según sexa a mensaxe que quere transmitir, así bota man de un ou outro dos estilos que están neses intres no mercado. Castelao nos 20, el mismo renuncia a di que non é pintor. Entonces, a grande aportación de Castelao nestes intres está na caricatura. E na caricatura está en introducir as vanguardas no que sai referencia a Xapón, ao modernismo e ao expresionismo totalmente. Xapón convertiuse a partir de unha exposición que hubo en París no ano 1866 nun gran referente para poder facer unha arte distinta. A paisaxe xaponesa invadira Galiza totalmente. As camelias, as cerdeiras, magnolios, todo ese mundo é Xapón. E o noso mundo de Xapón está aquí, na Galicia, nos nosos pazos, nas nosas paisaxes, unha e outra vez. E iso influiu decisivamente na arte. O propio Castelao cambia a súa forma de ver a paisaxe,
a través de Xapón. Tamén Valle Inclán neses intres di o mismo. Castelao é o mellor paisaxe galego porque ele entendeu Xapón como non o entendeu ninguén. Este é Rías Baixas, que é o cuadro con que Llorens consiga a primeira medalla na exposición nacional do ano 23. É o mellor exemplo que ningún outro para ver a influxo da arte xaponesa. Primeiro, un punto de vista panorámico. Segundo, con un punto de vista alto. Fíxate que estás como se foses dunha ave voando, vendo. Logo, tintas casi planas de todo. E chegando a este mundo das néboas, das brétemas, que é realmente a ría. Todo ese mundo, con unhas cores moi raras, moi lamidas nos verdes, é o mundo do Xapón. Estás estilizando a realidade. Isto é Galicia, sí, pero moi estilizada. Esa búsqueda da estilización da paisaxe galega, eso ven de Xapón. No campo da arquitectura tamén chegaban influencias doutros lugares a través de estilos como o modernismo, que conviviu nese tempo como movemento regionalista. O igual que nas letras ou na pintura, o regionalismo afondaba na tradición arquitectónica de Galicia. Un dos seus maiores expoñentes foi Antonio Palacios. Palacios transita tanto antes como despois dos 20, non? A súa obra máis coñecida nesta época é casualmente unha obra que fai na súa terra, non? El era porriñés e construiu o Concello de Porriño, non? Na arquitectura de Palacios inclúe elementos inspirados no pasado de Galicia mirando cara a estilos como o barroco compostelán e utilizando a característica pedra de granito. Pero neses anos de cambio e modernidade, outro tipo de edificios comenzan a xurdir no horizonte das grandes cidades galegas, con influencias como a Escola de Chicago. O edificio do Banco Pastor na Coruña é o mellor exemplo. O Banco Pastor, en concreto na arquitectura galega, supón moitas cousas, non? De entrada é un fito importante, porque durante unhos anos, ata a construcción dos rañaceos da Plaza de España en Madrid, foi o edificio máis alto de España. Nos atopamos aquí que prácticamente demóstrase como a calidade da arquitectura non ten que ver coa dos arquitectos, porque este foi prácticamente o primeiro proxecto que fixeron tanto Antonio Tenreiro como Pelegrín Estellés. A construcción dun edificio destas dimensións supuso no seu momento un importante debate na cidade sobre que era máis importante, si respetar a escala da zona da pescadería na que se iba a edificar ou que este edificio se transformase nun embaixador da cidade, nun embaixador da potencia da cidade, desa nova burguesía que se quería enriquecer e que quería demostrar que era quen de facer un edificio importante como este. Un edificio na que se utiliza a máis moderna tecnoloxía do momento, estamos a falar de que se construe con estructuras de hormigón armado, un edificio no que se compón claramente en tres partes perfectamente diferenciadas, un corpo basamental, un corpo central e un corpo de remate, ¿no? De igual maneira que o Banco Pastor traía a Galicia eses aires de modernidade norteamericana, tamén o facía o cine de Hollywood. Fronte a esta industria que vivía os seus anos dourados, a produción galega era moi escasa e aínda daba os seus primeiros pasos. Non hai aínda produción propia. A primeira película é Miss Lady, a primeira ficción, que é unha curtametraxe, realmente. Son apenas 15 a 16 minutos e unha película de José Gil e é un primeiro intento de facer cinema rodada en Pontevedra, na que aparece ademais a figura de Castelao como actor aficionado, porque naquele momento formaban parte dun grupo de teatro. O melloriño da sociedade pontevedresa aparece nesa película, rodada toda en, digamos, nos arredores de Pontevedra, e que é unha película mítica, por canto que a primeira ficción do cinema galego, pero en formato curto, cando xa o cinema estaba a facer formatos longos. Pero, bueno, ten ese mérito de ser a nosa gran primeira película, claro. José Gil responde a un perfil de home multidisciplinar, porque empeza sendo fotógrafo, un fotógrafo de calidad, un fotógrafo non só de estudio, sino tamén de reportaxes. Publica nas principais revistas e periódicos de España, non nas principais, nalgúns dos principais. As súas reportaxes fotográficas eran moi consideradas, e entón, cando dá o salto a filmación, empeza a facer estas reportaxes, pero filmadas. Reportaxes de curta duración que se proxectaban, en algún caso, antes das sesións cinematográficas. Eran como un anticipo do que logo sería mítico nodo. Crea Galicia Films, unha produtora, para facer estas reportaxes
non me atrevería a dicir centos porque por desgraza conservamos poucos, pero dúcias de reportaxes que eran intercambio con emigración, eran como cartas visuais que mandamos nunha época silente. Eran, de alguna forma, iban para o mercado da emigración e tamén retornaban algúns, precisamente, como un intercambio, como especies de postales animadas, non, de como era a vida ali e como era a vida aquí. Isaac Fraga foi un pioneiro da exhibición e da distribución. Da exhibición porque non só desplazou a súa oficina a Madrid e desde ali montou salas sobre España, Santander, Valladolid, Bilbao, por suposto en toda Galicia, nas principales cidades donde alugaba e reconvertía o Teatro Principal de Santiago, 1915, o reconvirte en cinematógrafo. Esa foi a súa política. E logo despois, como distribuidor, distribuía tamén as súas propias películas. Non del, sino que el as alugaba as multinacionais, vamos a chamar así, e logo el o que facía era distribuílas. En algún caso, distribuílas para España. A hora de facer balance de que aporta Galicia ao cinema nos anos 20, eu diría, sobre todo, e basicamente no campo da crítica. Temos a dous dos grandes críticos do cine español dos anos 20, José Sobrado de Ónega e Mariluz Morales. Son críticos que van a colaborar na revista Focus e, sobre todo, na Vanguardia de Barcelona. Entón, eso sería un dos aportes. Outro sería no campo do documentalismo. Por exemplo, non? O documental que Enrique Barreiro fai, Pontevedra, cuna de Colón, un documental longo de especulación histórica para demostrar a orixe pontevedresa de Colón. Pontevedra, cuna de Colón é ademais a primeira película española en cor, aínda que só se conserva unha restauración. Barreiro empregou un sistema inventado por el mesmo que 100 anos despois foi recuperado pola Filmoteca Nacional. El foi un deses inesquecibles pioneiros que foron abrindo paso e comezando esa arte que conquistou o público. No caso dos afeccionados ao deporte, o fútbol xa tiña moito conquistado. Os campos xa se enchían. O Celta fundouse en 1923 e o Deportivo sumaba xa 3 lustros. Os derbis xa se seguían con paixón e incluso o campo de Coia acolleu un encontro España-Hungría no ano 26. Entre os futbolistas máis coñecidos estaban Luis Otero, Ramón González ou Casas Pasarín, pero xurdía xa unha inquietude feminina que ia escribir un novo capítulo na historia do deporte. O deporte do fútbol en 1921 foi prohibido para xogar polas mulleres en Inglaterra. Isto viña tamén un pouco porque tras a Primeira Guerra Mundial as mulleres ocuparan moitos espacios. Todos eses espacios, traballos que os homes non podían desenvolver, encargáranse elas. E entón estaban nun momento de que os homes querían recuperar os seus lugares. E entón había aí tamén como un pouco de tensión de si certos espacios podían seguir sendo para as mulleres ou non, porque houbera un fenómeno tamén en Inglaterra dos equipos de fútbol femeninos. En Galicia, a personaxe Irene Porteira é como un fenómeno moi peculiar que, aunque fora na zona da Coruña, sí que, aparecía na prensa da época, retratada. Imaginar unha muller nun equipo de homes que ademais era como a que lanzaba os penaltis, tamén facía de porteira, o sea, cambiaba de rol, non? Facía diferentes, se colocaba en diferentes lugares, pois, tiña moitas críticas tamén, non? Había unha parte da sociedade que non vía con bons ollos que unha muller estivera xogando ao fútbol, e tamén eu entendo que había moita xente que apoyaría porque veía que era boa xogadora. E, de feito, as crónicas da época din que se enchían os campos, non? Cando o Irene Fútbol Club, que además adoptou o seu nome, eu entendo que a nivel mundial non debe de haber outro fenómeno así de que un equipo de fútbol nos anos 20 adoptara o nome dunha muller. O de Irene Porteira foi un fenómeno, pero aínda que sen tanta repercusión popular, houbo outras mulleres que foron gañando espazos nun deporte case vetado entón para elas. Un exemplo das grandes conquistas en todos os eidos e de como estaba cambiando Galicia naqueles importantes anos 20.